no Land Rover Tonight Show. Sabe Dios que hora será, porque deixei o reloj no camerino. Vamos co seguinte sketch, donde hai unha alfombra vermella que van vir para aquí estrellas de Hollywood, pero o máis importante deste sketch vai ser a participación de alguén do público que ahora mismo está ignorante da vida e, sin embargo, vai ter un papel moi importante. Calquera. Hostia, Zaera, pero estás aquí sentado. Pero se te despedinte ahora na entrevista. Isto é... No. Isto é brujería total. Viron a entrevista que acabou de dicir, Zaera, marcha. Pois sigue aquí o tío, increíble, eh? Oye, gracias, non que contaba, que contaba. Ese non me che vir. Que tal, como te chamas? Eu chamo-me Boris. Bueno, pero te cabrees, quero dicir, non... Boris. Vale, tú serías capaz, o único que tens que facer no sketch é o seguinte. Por aquí van baixar estrellas do cine, entón Eva vai interpretar a unha gran actriz de cine. Tú vas con ela, vamos te vestir guapísimo. Oye, queda un pouco máis. Más ou menos. Guapo xa estou. Vale, vamos te vestir e o único que tens que facer é, cando Eva diga a capital de Venezuela, desmayarte. Que está? Estás preparado? Veña, mandade un palillo periódico. Un aplauso para él. Chupao. Teno claro, tío, ala vai o tío convencido. Que é o bonito deste sketch? Que eu acabo de dicirlle, cando Eva diga a capital de Venezuela, desmáyate. O tío vai con eso aquí metido, bum, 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 bum. Despois vai se poñer nervioso cando baixe, e Eva vai dicir exactamente, vámonos pa Bogotá, que é a capital de Colombia. Entón, claro, Eva, en vez de dicir Caracas, que é a capital de Venezuela, vai dicir Bogotá, que é a capital de Colombia. O chaval tirarás igual, en plan de nin entendereu mal, e tírome igual, ou aguantará hasta que se diga Caracas. Verémolo, mentras que... Isto é importante do sketch, mentras hai que facer algo. Vamos facer un sketch de... Sabedes agora que hai unha moda da xente de ser sinceros, de dicir sempre a verdade, pero sin preguntarlle. Esa moza que ten non me gusta nada, pero preguntei a ti, iso normal. Si, dicir verdade, que a mellor estar cenando e dice un, eu que non soporto é os asesinos, e os outros, e logo non si, eu que... Deso vai o siguiente sketch que circulará por esta preciosa alfombra vermella. Vámonos a la vez. Ahí, Mateo, es Mateo, protagonista. Mateo, por favor, aquí. Aquí, por favor, gracias. Gracias. Vexo que trouxe unha jaliña, tremendo. Isto é unha quiniela. Isto é unha quiniela. Sí, porque Villarreal Atlético de Madrid eu non lle vexo se poñer un 1 ou un 2. No, usted que dice? Mira, non estamos para tonterías, vale? Vale, moitas gracias. Mira, pai. Mira, Viche, unha Nikon 4100. É un Wallapop, baratísima. Que me importa? Vas a sacar a foto? No, que foto? Usted cree que facemos fotos en fotógrafos todos? Fainas un e pásallas aos outros. Claro, senón seríamos tontos. Hombre. A ver, vamos a ver. Sería de gilipollas estar todos aquí facendo a mesma foto. Faina un e pásalle a outro por email e xa está, acabouse. Que é un veciño, conoce? É un fan. Ah, é un fan, pobriño. Pobriño, como ten que estar desesperado esa persona, Mira, por favor, só vouche pedir unha cousa. Respeta a xente que ama o cine. Bueno, eu amo tamén o celuloide. Chupei moito celuloide. Celuloide, pegamento, rotuladores carioca. Teño chupado moito. Ou sexa que vostede, polo que parece,
non viu a película. Vin a película, que vin unha hora inteira. Sí. A hora inteira da película. A peli dura 2 horas. Non aguantei máis. E non me levantei antes porque quedarame pejado que é unha Coca-Cola que me tirou o chaval e quedou un pejado cu as Sky. Senón xa me tiñan levantado antes. O sea, non che gustou a película, non? Non é que non me gustara, que era unha puta mierda. Son cousas distintas. Cousas distintas. Mira. Paso de ti, friki. Vale, venga. Ainda non está. O mellor ainda non está preparado. De Venezuela. Cuidado, mira que guapa, ole. Señor. Muchas gracias. Sí, señor, qué guapa, Úrsula. Muchas gracias. Qué guay. Hola, Úrsula, ¿qué tal, Úrsula? Hola, ¿qué tal? No sabía que estaba saliendo con Paquirrín. Sí. Levantouse da cama rápido, Paquirrín, oxe. Muchas gracias. Hola, unha foto, por favor. Sí, claro. Sí, fainosla aquí, que non teño ninguna con él. Fainos unha foto aquí, hombre. Sí. Aí, después. ¿Quieres una conmigo? ¿Quieres conmigo? No, contigo no, porque contigo collo en Facebook, poño a cara da Pedroche e xa está, xa me vale perfectamente. Non hai problema. Estás faltándome ao respeto. No, é que... Estás faltándome ao respeto. No, eu sou unha persona que vai que a verdad por diante. Sempre vai que a verdad por diante, por exemplo, o seu compañeiro Mateo xe dixen que era todo perdido. Porque sou unha persona que vai que a verdad por diante. Sincera, de corazón. Levas unha braja na cabeza. Non entendo como pode ser tan maleducado. Xa. Que son familia súa, madre ou que? Son fans. Bueno, son fans de usted hoxe e mañá de María Mera. Esta xente vai e viene e non se detiene. Eu digo as cousas como son. Eu digo a verdad por diante, entende? Eu digo as cousas como son. Al pan, pan e al vino, vino. E xa está. E agora que ven a faltada, ven no, agora a faltada. Que está usted moi ben. Ah, me alegro, pero gracias. moi ben. Dame a man. Moi ben. Ah. Moi ben, moi ben. E entonces usted cando ven o entroido, que fai? No, dígame a min que fai de súa vida. Quito a careta. Cuidado co vestido. Decía eu que está usted moi ben. Moitas gracias. Pero moi ben. Muchísimas gracias. Moi ben. Gracias. Pero moi ben pa súa edad. Sí. Que estás insinuando? No. Este que é o director, no? Chapó. Bueno, xa debía chapar antes, pero chapó, de verdade, por collela, porque está espectacular. Bueno, eso gústame máis. Moi bien, Moitas moi gracias, bien. de verdad. Que ten, moi bien. Para que ten, está moi ben. Hai que darlle tamén... Porque ao final voulle dar un cabezazo. Xa. Porque se está buscando. Non pasa nada. Rosa María Mateo non foi a mujeres, hombres e viceversa. Por si tamén ten que haber papeles pa maduritas. Vamos a ver. Leva o calzoncillo por fora do pantalón. É verdade. Tendes de moda. Que maduritas, que teño 32. E un 43, calzón, 43. Sí. No. Eu digo as cousas á cara. Pero é que alguén lle preguntou. Porque ao mellor está opinando e nadie lle preguntou. Xa, pero a verdade é a verdade. A verdade non ten máis que un camiño. Ai, a verdade non ten máis que un camiño. O camiño que colleu a túa filla cando a despediron do Gadis por roubar pexejos. Eran paraguayos. E usted como sabes? Sei, eso como sei tamén que comprastes un coche a gasoil e non lle fixastes nin 10.000 kilómetros e outros no garaxe. Non me compensou. Ai, non lle compensou, porque eu vou de frente. Pero son Eu vou cousas... de frente, digo as cousas á cara. Pero son cousas particulares miñas, pero privadas. moito, a que rasca. Preguntei Rasca. Pícalle agora, pícalle, Por non falar do color que lle puxo a cara a pintar a casa de Violeta, por favor, que me choran os ollos cada vez que paso por diante da casa. Bueno. Ahora pica, ¿no? Pois se lle pica, rasca. Si che pica, rascas. Bueno, a ver, aquí marcharon. Ah?
Entonces, que fan ahora? Vamos, cariño, que vamos coller o vuelo. Vamos a coller un avión. Un momentito. Atención agora. A onde van? A onde vai? A onde vai o avión? A Bogotá. Tranquilos, ao mellor non entendeu. A onde vai o avión? A Bogotá. Ven aquí outra vez. Pero non era a capital de Venezuela. Home, pero non entendo de país. Non estudiei. Pero espera. Cal é a capital de Venezuela? Non sei, eu pensei que era Curoto, por aí, non me acordo disso. A ti como se din Copenhague. Tú tiraste a... Eu pensei que iba a dicir literal, capital de Venezuela. Pero primeiro zorreache. Tú daches. Gustouche. Non, porque me dice ben por baixo. Venezuela. Pero a segunda dixo el, debe ser Bogotá, a capital de Venezuela. Coño, aplauso grande, man.